Sopa de nada. Sopa de nada. Sopa de nada. Hai moito tempo no deserto de non hai nada, nada de nada. Unha historia comenzaba onde son medran los cactus. Leves feroces cans guardan a casa de Xanrata. Ata as nubes surxen asustadas. Xangato e María Reposa chegaron a casa de Xanrata a pedir para comer. Petaron, ata que a porta les abriron. Pasade, pero non os dou nada. Pasaron por unha porta pechada con 100 chaves e 100 candados. Entraron na cociña de Xanrata. Só queremos que nos prestes unha pota. Imos facer sopa con unhas pedras máxicas. Botaron unha pota as pedras a ferver, pero estará máis sabedora se le botas unhas areas de sal. Moito máis sabedora, cunha chisquiña de sal rosa. Pois vale, botar ellas. Botas unhas cenorias para darlle color. Pois vale, botar ellas. E botoulle un manudo e uns chourizos. Vale. E unha morcilla. Pois vale, botar ellas. E se botas unos nabos. Vale. E os nabos non le quedaron nada mal. E uns osos de vaca. Vale. E unha pinga de aceite. Vale. Cando a pota parou de ferver, sacarono todo. Puxeron todo colocado nun plato hasta enfrialo. Pois prepararon a bandexa para Xanrata. Xangato e María Raposa prepararon 2 bandexas. Pero máis rico quedan a túa. Pois vale, comedevos primeiro. Os 2 lalpeiros comeron a fartar. Xanrata rillou ata que chorou. No deserto de non nada quedou. Colorín colorado, este cuento está de matado.